Mientras tanto te ama y se mudamos fronteras por puentes, trazamos un nuevo mapa, abriendo cancelas con flores. Para escoitar cancións como esta de Guadi Galego, en primeiro lugar debemos entender como son os sistemas de producción da industria musical. Como creou, por exemplo, Guadi Galego esta canción? En todo proceso cultural, a primeira fase é a creación. Neste caso, os artistas musicais poden compoñer as súas propias pezas facendo partituras e demos ou ben recurrir a outros compositores externos para que ellas fagan. Despois, acudirán aos diferentes estudos de grabación para presentaren alí as súas demos. Despois da fase de creación, ven a fase de producción, que está constituída a sí mesmo en tres fases: preproducción, producción e postproducción. Cada fase ten as súas particularidades. Na preproducción avalíase o traballo do artista e compositores e a discográfica acéptao ou rexeítao. No caso da producción é cando se lle dá forma á canción e comezanse a buscar coros e acompañamentos musicais. Na postproducción é xa cando se lle engaden todos os adornos á canción e queda lista para a súa fabricación. E finalmente chega a fase máis popular dentro da produción da música, que é a fase de distribución e de exhibición. En Galicia celebranse o ano algo máis de 4.700 concertos en 31 lugares diferentes. E tamén cómpre salientar unha das características máis importantes da industria musical galega, é a súa polivalencia á hora de falar de actividades. Así, unha empresa estándar como Fol Música pode poñerse en contacto cos artistas, é dicir, facer a creación, pode gravarlle os discos na produción e pode poñerse en contacto cos diferentes canles de venda como supermercados ou tendas de discos, ademais de organizar os propios concertos. Con esta polivalencia funcionan as empresas galegas e así é como, por exemplo, Guadi Galego crea as súas cancións.